son Marco Coats, benvidos e vidas a miña canle, Marco Coats no YouTube. De estar moito tempo deitado no sofá, noto os lumbares, as costas por aquí por baixo, moi collidos, con pouca mobilidade. Entón vou a realizar un exercicio de rehabilitación para recuperar a mobilidade nesta zona tan importante para ter unha boa complexión física. É moi sinxelo, trátase de poñer as mans nos xeonllos e ir xirando, apoiándonos no mesmo xeonllo e nos brazos, collendo un xiro que nos dé un pouco de fluidez e circulación óptima para ter unha boa complexión física. Primeiro damos de pa un lado e logo xiramos para o outro. Así vamos agachándonos, pero pola zona de atrás, polas costas. É dicir, o cu, botamos o cu para baixo e a vez que realizamos os xiros notamos como a fluidez vai nos dando sensibilidade e mobilidade para ter unha boa complexión nesta zona lumbar. Tamén podemos facelo, agora que no verano fai tanto calor, para facelo máis fresquiño, abrindo as pernas e facendo como un efecto mariposa que nos fai sentir no aire e ter moita vitalidade. Tamén se pode facer de dúas maneiras, así hacia o exterior, cara ao exterior, e ao revés, para dentro, cara ao interior, darános máis calorciño. Se queremos refrescarnos, mellor é facelo hacia o exterior e notar o aire fresco como nos entra e recorre todo o corpo para axudarnos a ter unha vitalidade, unha saúde aceptable para facer deporte en boas condicións. Bueno, por hoxe isto foi todo, un saúdo e vémonos no seguinte vídeo. Chao!